tiñamos un CD para que virades un pouco os nenos aos que vamos a axudar, a escola, e un pouco o modo diario que teñen ali, pero se nos atrancou o DVD e aí quedou a cousa. Estou un pouco sobrepasada de emoción por todo isto, a cantidad de xente que colaborou desinteresadamente, e me veo a mente unhas cousas que decía a miña avoa. Bueno, unha das cousas sabias que decía a miña avoa que era: manos que non dais, que esperáis. E o que estou sorprendida é que dando tan pouco se poda recibir tanto. Me dá pena que non vexades un pouco como é a vida de alá, pero para situarvos, direivos que a donde vamos a ir é a comunidade de Yutupis. Bueno, a escola está na comunidade de Yutupis, pero ese colexio van tamén da comunidade de Alto Yutupis, de Achu e de Camitencha. Ali hai 420 rapaces e 17 profesores nada máis. Para que botedes unha media, no noso colexio somos 220 alumnos aproximadamente e somos cerca de 40 profesores. Os problemas máis gordos que teñen, bueno, entre outros moitos, é que non teñen material e, bueno, están en unha situación bastante precaria. Por lo tanto, todos os fondos que se consigan hoxe serán para comprarle cousas tan sencillas como unha campana que me pediron outro día por email, unha campana para entrar e para salir, que non a teño. Todo isto comezou con uns amigos que se foron a facer un documental a principios deste ano e estuviron convivindo cos Yutupis durante 2 meses. E a partir de aí se estableceu unha comunicación vía internet e o APU Edwin Montenegro Dávila, un APU é un jefe de tribal, e un profesor, Mauro Petsa Segen, me pediron por favor se podía ir a botarles unha mano, porque eles creen, como a min e como creo que todo o mundo que pensa un pouco, que se non hai intercambio non pode haber progreso. Teño tantas gracias que dar que non sei ni por onde empezar. O Concello, por suposto, por brindarnos este maravilloso teatro, ao Instituto de Noia, a todos os cantantes que van a vir a deleitarnos hoxe, pero quero agradecer especialmente aos meus compañeiros de traballo, porque están facendo unha cousa moi bonita. Por exemplo, os alumnos de educación infantil están preparando un libriño para enseñarles como celebramos o Samaín, e vamos a levar unha saquiña con pepitas de calabaza para plantar alá. A miña compañeira de educación física, que seguro que anda por aí, vai a gravar cos nenos os xogos populares para enseñarle alá como se xoga aquí ou como se xogaba, xa non sei que decir. O profesorado de música vai a gravar cancións tradicionais como a Carolina, que xa saben, e outros están preparando un PowerPoint para enseñarlle a nosa zona. En definitiva, o que vamos a facer alá vai a ser un intercambio cultural e con un pouquiño de axuda económica e material. Quero dar as gracias en nome da comunidade de Yutupis, que, como din eles, é Sicuacit. E, sin máis, Ismael Ramos presentará o evento. Moitas gracias.